O partido aprazado entre o Portus Apostoli e o Betis B disputarase o martes 11 ás 8 e O encontro corresponde á xornada 15 da segunda división nacional. Noia Portus Apostoli e Real Betis B xa saben cando se verán as caras finalmente despois de que o pasado 10 de decembro o duelo que os enfrontar no Agustín Mouris fose aprazado por un caso de COVID-19 no cadro branco. Senado volve a impedir o partido entre ambos os bloques correspondente á xornada 15 da segunda división xogarase o vindeiro martes 11 de xaneiro a partir das 8 e media da tarde. Será o segundo partido do ano para os noieses que tres días antes recibirán tamén na casa ao Family Cash Alcira no duelo da xornada 18 do campeonato ligueiro. A medida que se achega a data do choque desde o club irán desvelando toda a información referente ás entradas e demais aspectos.